os que se dedicaban a axudar aos mortos fora dos curas eran os que de despois, cando unha persona morría, axudaban a vestila, cando a familia lle quería ben ao difunto e lle amargaba. Son momentos así duros, e entón aquela que se lle daba ben pois acudía á chamada, pero antes de haber teléfonos móviles ou teléfono na casa, cando unha persona estaba mal sabíase, daba un anticipo polas campás, ou tamén o que facían era avisar en tempo. E entón a este home, tamén de Don Ramiro, avisaron un día en tempo de fulano estáche para morrer, vai indo por ali. El, claro, era un día pola tardiña, pero tiña cousas que facer, e dixo, bueno, vou mañá pola fresca, de paso para levar vacas ao prado, e deixou as vacas ali facendo no comareiro, entrou á casa, dixeronlle, subo ao cuarto, subeu ao cuarto e tiñenllo clausurado, pechado de todo, non entraba unha gota de luz. E o home ainda non morrea. Ainda, el cando entrou pola porta do cuarto sinteu, e el facíaselle hora. E entonces, claro, abre as contraventanas e entrou a luz da primavera. E dixo, arriba Nujalla, como hai quen traballe nesta casa. Ras, abriu as ventanas e entrou fresco. E o difunto estaba, estouche moi mal. Traducido, estouche moi mal. Que mal nin que nada, me cago na conta, tiroulle pola roupa para baixo. E colleuno así polos colares e pum, colocouno contra a cabeceira da cama, sentado. Dixo, veña, quitas a roupa, hostia, veñame con esta camisa, que estás mal, que estás mal. Por morredes, enfriado no hai Dios por vista. Así, con todo o amor do mundo, amordallou-no en vida. Eses casos, dabas.